no pleno do mes de xullo e, polo tanto, entendemos que esta é unha cuestión importante e relevante porque as institucións e o conxunto da sociedade temos a obriga de reaccionar ante a violencia machista e, concretamente, ante a violencia vicaria, pero, efectivamente, as leis necesitan tamén ser unha palanca que lle dé un impulso maior a todas as medidas que hai que adoptar no ámbito social, no ámbito educativo e no ámbito xurídico para reforzar a loita contra a violencia machista e, dentro desta, tamén reforzar a protección dos menores, que son o elo máis débil desta cadea e, polo tanto, entendemos que os cambios legais teñen que ir acompañados de máis recursos, máis esforzos e máis medios para loitar contra o terrorismo machista. E, precisamente, pois creemos que é importante traballar tanto no ámbito da prevención como no ámbito da protección. O obxectivo é sempre evitar que a violencia se poda producir e é evidente que para iso é fundamental traballar na educación. Educación, educación e educación en igualdade debe de ser a máxima prioridade e nese terreo é certo que hai pois no sistema educativo a moito personal que está traballando e que está tendo unha implicación nese ámbito, pero tamén creemos que é importante reforzar a presenza da igualdade no ámbito educativo e para iso propoñemos que se cree unha asignatura específica e obrigatoria no ámbito da igualdade que traballe nesos conceptos que evite que as situacións de violencia podan producirse e, desde logo, que sexa unha cuestión clave. Tamén é fundamental o papel que teñen que cumprir os medios de comunicación. Todos sabemos que os medios teñen sido unha ferramenta útil á hora de socializar a loita contra a violencia machista, á hora de sensibilizar a sociedade, pero creemos que hai que facer máis e moi especialmente os medios públicos de comunicación, onde debería de haber dunha maneira intensa e intensiva campañas, programas e contidos específicos a diario para sensibilizar sobre a igualdade, denunciar a violencia machista e, polo tanto, ser un elemento que dé o impulso que necesita todo o que ten que ver coa loita por a igualdade, porque o feito de que sigan producíndose asasinatos machistas, violencia todos os días, evidencia que algo está fallando, que o que facemos non é suficiente e que hai que redobrar esforzos. O segundo ámbito que nos preocupa moito é a protección, porque é evidente que a violencia sigue aí e que temos que protexer non só as mulleres, sino tamén os menores que acaban sendo víctimas desta violencia machista e parécenos que esta é unha cuestión clave. Nese sentido, hai algo que é moi evidente e é que un maltratador non é un bo pai. Por lo tanto, non poden seguir tendo a custodia porque se está colocando aos menores nunha situación de risco. E é importante que se modifiquen as leis para que cada vez que hai un caso de violencia machista, un xuizo ou unha xuiza teña que revisar cal é o réxime de custodia e de visitas desos nenos e nenas, sabendo que un maltratador non é un bo pai e que, por lo tanto, o primeiro é a protección dos menores e, nese sentido, hai que actuar. Mas non chega con isto, creemos que hai que reforzar máis medios e máis recursos neste sentido. Neste sentido, propoñemos desde o BNG que se revisen os protocolos dos puntos de encontro familiar para que sexan máis eficaces á hora de detectar situacións de risco e, en segundo lugar, que se cree algún mecanismo específico para valorar o risco no que se poden atopar as persoas, os nenos e nenas que sexan fillos de mulleres en situación de violencia machista. E xunto a isto, tamén no noso país é importante que se incremente o número de puntos de encontro familiar. Neste momento só hai puntos de encontro familiar nas cidades deste país, unha muller que viva en Burela ou na Fonsagrada tería que desplazarse até a Lugo para poder ir a este servicio. Entenderedes que para a maioría eso significa non poder ir directamente a un servizo que é importante e, polo tanto, estamos propoñendo que se incremente o número de puntos de encontro familiar porque nos parece unha cuestión importante. En definitiva, hai que reforzar os medios para loitar contra a violencia machista, reforzar tamén a protección de todas as víctimas, das mulleres e moi especialmente dos menores, que son
o elo máis débil desta cadea, porque é evidente, cando seguimos vendo que persiste e persiste con esta crueldade o terrorismo machista, algo está fallando e debemos de redobrar esforzos e medios, porque unha democracia na que a metade da súa poboación sufre día a día este tipo de violencia é unha democracia que non podemos considerar plena, porque se están vulnerando dereitos fundamentais da metade da humanidade, non? E, polo tanto, esta é unha cuestión clave, prioritaria, e na que debemos de redoblar esforzos. E eu, por a miña parte, pois era o que vos quería trasladar e, en todo caso, quedo a vosa disposición por si queredes facer algunha pregunta. Sí, o vicepresidente económico aseguraba que Galicia vai afrontar unha crise de impacto despois da COVID, sobre todo que vai afectar os sectores servicios. Eu quería preguntarle se quere que as medidas que está adoptando a Xunta de Galicia e as que anunciaba esta fin de semana o parlamentario do PP como acordo nesta comisión de reactivación económica, si van no camiño adecuado para afrontar esta crise. Bueno, é evidente que o Partido Popular non ten un plan de país para sacar Galiza desta crise, porque realmente necesitaría recoñecer e rectificar políticas que están levando a Galiza a ser un deserto industrial, a perder emprego e a provocar que a xente nova teña que seguir emigrando. Galiza pode sair adiante se se cambian as políticas nese ámbito e desde o BNG presentamos un dictame con máis de 170 propostas precisamente para cambiar o rumbo, pero moito me temo que a folla de ruta que ten o Partido Popular para esa comisión é reducila a mínima expresión, sin ningún tipo de vontade de un acordo de país, e esta falta de vontade até a plasmou nun orzamento que se reduce a 33 millóns de euros para grandes acordos, cando estamos falando desde o BNG de que Galiza debería aspirar a recibir máis de 10.000 millóns de euros dos fondos de reconstrucción. Bueno, creo que isto define moi ben cal é a intención que ten o Partido Popular. Algo máis? Bueno, pois moitas grazas.